Ojo con 2021, que todo el mundo pensaba en plan de... No sei por qué, pensaba que iba a ser un remanso de paz. En Claro. plan de, no, como isto foi tan malo, 2021 será Claro, mellor. claro. E a xente tamén esperaba que fose como un cambio inmediato, Inmediato. Como se fose un rollo binario de 0 a 1, sabes? De 31 Inmediato, sí. de decembro, 1 de xaneiro, Sí, sí, outro sí. rollo. Levo Vaya. borracho toda a noite, vou beber este Aquarius e estou como unha Tal rosa. cual, tal cual. No, non funciona así, Non Levo funciona todo o así. trimestre rascando a colloada, vou estudar aquí un par de horiñas a ver se aprobo o examen.